Procedemos a abrir un primeiro turno de intervencións. Ten a palabra o señor portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Ben, nos neste punto consideramos que, dado o contexto de suba de produtos de primeira necesidade que se están producindo, pedimos que o Concello conxele as tarifas por este ano, polo menos. Hai concellos que están facendo iso, non? Que optan por non subir impostos e, desde BNG, estivamos sempre pola remunicipalización de servizos e, por iso, pedimos que desta vez pois non se suba o imposto da auga, que é o que se está pedindo aquí agora, que suporía pois ainda máis gravar a economía das familias como está producindo noutros momentos. Por ahora nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra a señora portavoz do Partido Socialista. Boas tardes a todas e todos. Esta concesión, este contrato para a xestión integral do Servicio Municipal de Abastecemento de Agua en Celanova, efectivamente é unha adxudicación dun acordo plenario do ano 96 con 2 prórrogas. E hai unha serie de regulamentos neste contrato. Comprometémonos a manter en todo momento o equilibrio económico financiero da concesión. A revisión a aplicar na remuneración do adxudicatario realizarase unha vez transcorrido un ano desde a adxudicación, xa pasaron uns cantos, ou dende a última revisión, establecéndose que será incrementada no IPC interanual, sen que sexa posible outra forma de revisión de precios en materia contractual. E a suba das tarifas, se así o dice o contrato, tomará sempre como referencia o IPC, efectivamente un 3,3%, salvo nos casos en que por motivos de cambios técnicos debidamente xustificados, se vexe afectado o equilibrio económico-financiero da concesión. Eso é o que dice o contrato. Nada máis, por agora. Moitas gracias, señor portavoz. Señor portavoz, nada a decir. Boas tardes, nada a decir. Aprovecho ao Partido Socialista, Teresa, decir solamente que o Concello o único que ten que facer hasta ahora mismo con este contrato é vixiar que se cumpla o servicio no régimen nas condicións millores para toda a región. Do resto, non ten nada que decir. Suben o IPC 3,3% de o que dura no contractual que fixa con nós. Gracias. Moitas gracias, señor portavoz. Señor portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, como ben saben, xa se dixo aquí, isto ben motivado porque é unha exixencia do contrato de 1996 que marca que todos os anos se terá que actualizar o IPC que afecta o contrato con esta empresa de Viacua. Unha suspensión ou unha conxelación dos precios, sabemos todos que non é viable. Entonces, plantexalo non deixa de ser un titular moi bonito, unha expresión moi bonita, pero que, lógicamente, non ten recorrido. Entonces, dito eso, pois pasamos á votación do punto do orden. Votos a favor? 12. Votos en contra? 1.